Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 6. A ver, outra regra faciliña. As palabras terminadas en ea e eo adoitan ser con e pechado. Empezamos polas terminadas en ea. Aldea, batea, cea, chea, fea, todas menos dúas. Idea e cheminea, que son con e aberto. O e de marea e diarrea pode ser aberto ou pechado. Marea ou marea. Diarrea ou diarrea. Imos agora cas terminadas en eo. Europeo, feo, cheo, mareo, xeo... Pero tú dices xeo, se non sabes isto. Agasteo e evanxeo, que son con e aberto. Fideo pode ser aberto ou pechado. Fideo ou fideo. E atención á palabra veo, ou veo. Con e pechado é a que se usa na expresión darlle ao veo. Con e aberto é o pano que levan as noivas na cabeza. Levaba un veo precioso. Temos unha palabra que termina en e, que é o topónimo C, que se pronuncia así, con e pechado, C. Igualiño que a letra C. Falando de letras, se o nome da letra empeza por consoante, será con e pechado. C, D, G, P, Q, T, X. Pero se o nome da letra empeza por E, ese primeiro E é aberto. F, L, M, N, Ñ, R, S. E a letra Z é con E pechado. E que pasa ca letra E? Como é? Pois con E aberto, digo cho eu.